A empresa Relento, máis coñecida polo nome comercial Benboa, vende recibir unha axuda de 80.000 euros para a posta en marcha do Departamento de Innovación. Hai que destacar sobre todo que esta visita se enmarca dentro dun programa da Xunta de Galicia da Consellería de Economía, Emprego e Industria a través da Dirección Xeral de Innovación de GAIN, a través da CAL, a través da orden de InnovaPeme, se financiaron en toda a comunidade un total de 49 proxectos nos que se destinaron 4,7 millóns de euros e concretamente na provincia da Coruña pois un total de 1,5 millóns de euros destinados a que as empresas poden implementar, como neste caso, pois un plan de innovación. Temos a satisfacción que as pequenas empresas pois tamén fan da innovación unha base importante do seu futuro, non? Por iso eu quería os felicitar, porque en todos os negocios que teñen emprendidos esta empresa eu creo que se distinguen de outros non só pola calidade do que fan, sino tamén por esa innovación que pretenden estender unha e outra vez. Ademais, o restaurante emprazado no porto de Corrubedo, Benboa ofrece un servizo de venda de peixe e marisco fresco, así como unha gama de precociñados. Precisamente grazas a esta subvención poderán avanzar na mellora desta liña de produtos a través dun acordo de colaboración con Anfaco para conseguir unha maior calidade sensorial. Unha das partes máis potentes que temos agora mesmo nos elaboramos platos preparados refrigerados, no? O que buscamos é facer que o produto sexa sensorialmente de mellor calidad si cabe. Estamos traballando con Anfaco, que é un pouco a patronal do Centro Tecnolóxico de Referencia en Produtos da Pesca, en facer tecnoloxías combinadas de pasteurización utilizando microondas e radiacións de ultrasonido combinadas cos tratamentos tradicionais para conseguir acortar os tempos de procesamento térmico e que o produto teña unha calidade sensorial máis grande e mellor vida útil sin sufrir tanto, no? É o proxecto un pouco máis potente no que estamos traballando agora. A firma traballa tamén na apertura de novos mercados a nivel internacional. Na actualidade, o maior segmento de público ao que se enfoca esta liña de produtos concéntrase en grandes cidades do noso país.